Edificio Castelao, ese é o nome que terá este inmoble en apenas un mes. A decisión foi adoptada por unanimidade polo Consello Asesor do Museo, co obxectivo de reparar así unha injustiza histórica. Nestes momentos, pois, creo que rematamos esa reparación histórica, creo que é importante para o museo, para a traxectoria que ten o museo, para a proxección do museo e, xa digo, para reparar unha injustiza histórica que foise paulatinamente reparando. Creo que con isto a reparamos definitivamente, lle damos o papel e a relevancia que tivo Castelao neste museo e que ten a obra de Castelao neste museo. Tras a recente adquisición do álbum Nós, o Museo de Pontevedra conta nos seus fondos con máis de 2000 obras e pezas de Castelao. O director do museo quiso poñeros en valor as relacións que existiron sempre entre este artista e a institución pontevedresa. Como consecuencia desta intensa relación entre Castelao e o Museo de Pontevedra, a maior parte da súa obra, como comentaba, se custodia e exhibe na colección permanente dentro do edificio coloquialmente coñecido como Sexto Edificio, no que é o único artista que dispón dun espazo exclusivo destinado a amosar a súa obra. Nesta exposición que acolle o Museo de Pontevedra, todas as facetas de Castelao están completamente representadas, convertendo ao Museo de Pontevedra no espazo de referencia para o coñecemento, estudo e difusión do legado artístico e intelectual de Castelao. O Goberno provincial levará este cambio de denominación ao vindeiro pleno e a súa intención é que o nome edificio de Castelao sexa xa unha realidade no mes de febreiro.